tardes, arranca Voltas co Prato, o único programa de televisión de cociña en directo. Isto é unha competición como un xogo de mesa. No taboleiro, a mellor gastronomía do mundo, a galega. No centro, un ingrediente estrela. E a cada lado, os dous mellores chefs que veñen a Voltas co Prato. Os dous mellores que temos hoxe, que son Xulio Mato e Begoña Vázquez. Que tal? Como estades? Os dos mellores doxe, Juan. Os dos mellores doxe. Estaba me acordando ahora de Estefanía, estaba me acordando ahora de Merchi. Claro, no momento iba a decir os dos mellores chefs que había en Galicia, pero dixen, queda feo. Claro, sí. A ver, hai que ser, no. No, sí, sí. No, hai moita xente. Eu vou tomando nota de todo isto. Sí, sí. Bueno, estades ben, estades... Moi ben. Sí, moi ben, moi ben. Seguro que me dixeron que tío os luns vese aí un pouco... No, estuve fastidiado o martes. O lunes. Ah, o No, lunes. sí que estás mal, hoxe é lunes. No, veño acelerado os lunes. Non sei por qué. Pero Porque suelo vir acelerado Polo que os lunes. facturas os findes. No, non é por eso, é porque... Non sei, collo un ritmo endiablado. Entonces... Pero a mí me gusta que veñese acelerados. Queredes ver a proposta? Queredes ver o que Sí, imos claro. cociñar hoxe? Sí, sí. Pois prestade atención a Carmela, de Loureda, en Arteixo. Ola, boas tardes. Son Carmela de Loureda, de Arteixo. E hoxe veño aquí a enseñarles unha receta para facer navizas. Porque agora ven a temporada e eu teño as preciosísimas na horta. Mira si son buenas. Hasta traen a carne con elas. Entonces trouxen estas rabiciñas dali para decirles aos cociñeiros como as fago. Boto un chorro de aceite na agua fervendo, teño as rabiciñas ali listiñas, cortoas en 3 ou 4 trociños e botoas así cunha pataquiña moi fina. Fago iso un refrito de allo e están divinas. Non sei como farán, a ver como lle sale. Espero que mellor que a min, pero hai costar traballo, Aburito. Pip, Navizas, pip, maravilla. Pip, Vamos a ver, Xulio, que estás facendo? aparcar. Pero aparca ben. Intentar aparcar. Aparcar, Juan. non ahora aquí para Fatal. aparcar. Ali, Ai, ti queres que aí mira o que está? traio. Que fantasía. Inauguramos tempada de navizas, Juan. Por fin, home, Naviz. Aí estés. Que ricas. Algo, estamos xa na época de... Bueno, claro, primeiro ven, non? Primeiro ven, Primeiro ven a Ah, Naviza. primeiro a naviza, claro. e despois o grelo. Claro. Despois o grelo. Antes da naviza Despois ven o algo grelo máis. de tarde. No. Antes da Naviza non hai nada. O que está claro que temos unha verdura espectacular para facer, eu creo que moitas cousas, non? Sí. Porque pensamos navizas, pensamos en Pensamos caldo, en pero ten caldo, máis en cocido, pero hai posibilidades, moitas non? máis cousas. Sí, moitas máis cousas. Desde un revolto, un salteado, incluso unha ensalada, se me apuras, poderá que facer. A ver, que É unha comería, que artistada lle desmeter hoxe coa naviza? Pois bueno, eu non sei que vai facer este Pois eu vou señor. facer unhas filloas. Ben. Vou facer un prato de aproveitamento con uns zancos de polo que teño aí e vou facer unhas filloas e vou meter as navizas no recheo das. Vamos facer recheas de polo e naviza. Polo e naviza. Non ten mala pinta iso. E ti, Pois eu Begoña? vou facer unhas filloas, pero ben feitas. Pero como queres facer os dous fillos? Van facer os dous filloas. O campeonato de filloas. Pero Tía, as en plan miñas van Estedo. estar un pouco mellor. A ver. E as miñas van recheas con naviza e lacón. A min xa me conquistou máis o do lacón, eh? Claro, é máis de ricos. Como é máis de pobres. Bueno, polo hora aí anda, a cousa. Pois veña, escolledas navizas que Non, unha ides calquera que están empregar. estupendas. Están de maravilla, están super Sí, mira que fresquiñas, tierniñas mira están, como... mira como Como lle rompen. chamades o feixe este? Mollo, Mollo. é un mollo, É un mada. Eu mada tamén. Ah, é un mollo. fantástico. Bueno, fai falta algo máis deste carriño? Nada No. máis. Consideras que queda ben aquí? Quedou ben aparcado, Vou me fiar de ti. Pollo tique. Pois veña, a cociñar. Imos logo a cociñar. Navizas. Dixo Xulio que ia facer cociña de aproveitamento. Tamén nos gusta isto, Claro. que sobraron uns Sí, zancos sí, de polo. Estes zancos de polo, que son, os zancos unha peitú ou que sea. Ou, Vale. ou uns chourizos, xa nos vale tamén. Bueno, vou empezar primeiro polo meu almohado porque gusta me deixalo repousar un pouquiño, vale? Fantástico. Mira, como xa, ti, como ves pouco por aquí, contocho. Sí, eu non a mí teño idea da gusta moda. mesturar un pouquiño de aceite de xirasol ca fariña para que evitar que me salgan grumos despois. Fariña de... Fariña de trigo, Vale. fariña de trigo normal, vale? Uns 200 gramos de fariña, e nada, un chorriño de aceite de xirasol, que como ves o que vou facer é o que se chamaría unha arroz fría, pero vamos facer unha pasta. E con esta pasta nos garantizamos que non nos salen grumos despois. Bueno, ímolo ver despois. Eso de garantizar, eso vamos a ver despois. Garantizadísimo, xa verás, hai que enchoupar ben a fariña no A verdade é que os aceite. filloas son unha maravilla, porque hai tantos galegos como tipos de filloas existen, así que se alguén nos quere chamar e contarnos como fan as filloas, neste caso van a facer de navizas, pero poden ser de outros xeitos, que nos chamen, que nos dean segredos do amoado, eh? O 664 48 34 19. Mira, unha areña de sal, e agora van ir 4 ovos. Que arte, me encanta a mí descachar ovo cunha mano. Sí. A ver se non me cae nada de... No, E as moi fillas ben, recheas gustanche, Juan. A
A mí sí. Buah, pues está Eu son superrico. filloiro. Eu son super filloiro, tanto de doce como de salgado. Este de salgado, bueno, son moi resultonas. Eu prefiro de salgado, Sí? Sí, sí, sí. Ah, pois a min doce tamén, así con unha cremiña quente. Tamén. A mí hoxe me gustan as propostas, filloas de naviza con polo, de Xulio. Eso, eh? E filloas E bueno, mellores, dixo Begoña. E bonas facer crujientiñas despois con un poquinho de queixo afumado, eh? Vamos a rematar con un poquinho de queixo afumado. Mira, e agora isto, que xa temos os ovos, a fariña e o sal, vamos a botar un poquinho de leite, máis ou menos mitad de leite, mitad de auga. E como ves, non queda ningún grumo. Mira que lisa está. A verdade é que sí, que prometiche e cumpliche. Sí, señor, claro. Xulio, é certo. Aí, Non quedan ¿ves? grumiños. Un poquinho de auga, máis ou menos a mesma cantidad que botamos de leite. Está. Vale? E agora, bueno, deixa reposar un pouquiño e vou empezar as navizas. Agora deixámoslo aquí. Que Isto deixa ver a estaría mí, listo, vale? cando os chefs comezan a facer as cosas así a ollo e sabes que vai todo perfectamente ben. Mira que maravilla de naviza. Mira, vamos a cortar aquí. Triscan, e que mira como cortan. Esto podemos guardar para un caldo, eh? Así? Non vamos tirar. Pero que lle notache que son boas, no, No, que tres- mira, que como triscan, mira. Mira, escoita, a ver. Oh, sí. Escoitouse, sí, sí, sí. Escoitouse. Trisca. Sí. E de certo placer, vou Está estar todo o fresquinho. programa facendo isto. Vale. Ah, no, que me digo Tampouco. compañero de sonido que a él non lle dá tanto Sí, prazer. dixo que tampouco fai falta, sí. Bueno, pois mira, unhas pouquiñas, uns 200 gramos aproximadamente, un poquinho menos. Vamos a facer uns cortes. Estas vaunas, escaldar simplemente. Tamén é certo que a naviza quedan pouco despois, non? Claro, isto merma bastante, pero bueno, como tampouco nos dá tempo de facer moita filloa, pues simplemente vamos a deixar algo de tallo, porque como está tan tierno non nos molesta. E agora vou apartar para aquí, e tan pronto teñas agua fervendo, vai a naviza para aí. Sí, señor. Recordamos, as filloas levan polo, levan naviza e o que ibas a facer co queixo, Miseche? Ponlo relar despois por encima e vamos a facer que funda e que quede crujentiño e fundido. Wow. Sí que sabes E mentre conquistar. vou poñer co recheo o meu recheo que vou facer unha base de allo e cebola e ese polo. Ajá. Un refrito de toda a vida. Bueno, pois deixo-te traballar. Dixo que Xulio vai bastante ben, Tipo vai encauzado, Boa El non falta- perde boa o falta norte me no fai. fin de semana como a ti. Eu perdo o lunes, o fin de semana estou moi clara, Como vas? Que estás Mira, facendo? teño unha bechamel que vou dividir en dúas partes, vale? Sí. Unha para facer o recheo, que teño aquí un sofrito de un pouquiño de allo, un pouquiño de cebola, vale? Tira Teño, ben, teño xa o sofrito feitiño, e agora vou engadir leite. Vale? Pero logo non é unha bechamel normal. É unha bechamel un pouquiño enriquecida. Sabes, non? Con allo e con cebola. Sí, con Pintaza, allo e con cebola. É unha bechamel para o recheo e outra bechamel que vamos usar para napar despois, para tapar eses canelóns que vou facer carfilloas, para cubrilos e gratinalos no forno. Quieres máis de filloas doces ou salgadas? Eu son das dúas e gustan máis filloas, así. Para que escollas, verdade? Enrioscame se ben. Pintaza E isto, agora navizas hai por todos lados, porque agora xa empezaron a salir todas. E vamos a cortalas finiñas e vámonos a engadir xa. Oh, que rico. Engadimos xa. Isto é unha maravilla, salteadas, cocidas, incluso fritas. Sabes, home, unhas navitas con lalcón agora a estas horas, de maravilla, non? Dixo que non as escurriche moito. Non fai falta, porque esa auga vai me axudar tamén a que faga caldiño que non se queime. Que ben. Non fai falta secalas. Ves, agora vamos cociñando e vou subir un pouquiño a temperatura. Tú que tal cociñar, Juan? Perdón? Tú que tal cociñas? Non, vou xo preguntar outra vez. Perdón? Mal. Pero tú pensas de verdade que eu cociño ben? Estou acostumbrada a cañotas que cociño fatal. Voche vir a verdade, lentellas non se me dan mal. Pues As mira, lentellas fagos. a Toma, habrá cañota que nin eso. probarllas, habrá que E a probarllas. ensaladilla rusa que fago eu, non a faz ni ti nin Xulio, dovos unha semana da volta a comprarte e non facedes a ensaladilla como a mí. Bueno, home. Bueno, tampouco te viñas moi arriba, Juan? O concurso da ensaladilla. Juan Fuentes. Non, xa fixemos un día, xa levei, estaba dando conta. Oye, pues trae un día a receta. Vou a dar. Sí, señor, hai un segredo para iso. Mira, ves, agora teño a bechamel co refrito Sí? e a naviza. Vou botar un pouquiño de sal. E neste caso vou usar un pouquiño de pimenta branca. Vale? Vou che dicir a verdade, ten unha pinta isto que xa dan ganas de facer uns espaguetis e xa olerías. Bueno, sí, con os espaguetis perfectamente tamén. Que pintaza, Incluso con a naviza podrías facer xa directamente os espaguetis. A xente que se me poña atenta a esta receita e ao que lle están botando tanto Begoña como Xulio que
temos 50 euros, bueno, son 100, dúas chamadas, 50 euros en xogo. E habitualmente non facemos preguntas moi complicadas. No, Así que hai que estar un pouco atentos, que despois repartimos cartas. E agora estou ca outra, vale? Que vou a facer a bechamel así un pouquiño. Non me vas a explicar a mí, Para vas a tapar. explicar a Carmela, que é a culpable de que hoxe fagamos navizas. Un forte aplauso, por favor, para Carmela de Loureda, en Arteixo. Pero, por favor, que elegancia esta. Que non se diga, Pero que elegancia, Carmela. Para vir ao programa hai que vir elegante, non se pode vir de calcar Pero maneira. tamén viñemos noso programa e estamos menos elegantes. No, estás moi elegante, estás moi ben, moi ben, moi ben. Carmela, navizas. Sí. Fíxate o que están facendo eles dous. Vou te levar primeiro un da Xulio, mira. Bueno. El dixo unhas filloas de aproveitamento Hola, con Vida, boa Hola, tarde. Julio, hola. Mira, estou facendo un sofritiño por un lado. Eu vou facer unhas filloas que teño aquí xa o almohadiño feito, que está repousando. Moi ben. Recheas de polo, unhos zancos de polo que me sobraron, que lle quitei o oso e a piel, agora estou no picando. E aquí metín as navizas, que van a ir no recheo, a escaldar uns segundos, vou deixar 5 ou 10 segundiños máis e xa saco, porque tampouco quero que se fagan demasiado, porque ahora están tierniñas, entón paga a pena comelas así, que trisquen un pouco. Moi ben. E agora aquí teño un sofrito de allo e cebola, Bueno, precioso. que Isto lle é vou un botar manjar. aquí o polo, e despois as navizas, e vamos facer unha veluté, que é como unha bechamel que decía Begoña, pero sustituindo, é moito máis rica, porque vai sustituir o leite por caldo. Ah, cuidado, xa se empezan a soltar así, daste conta, Sabes non? que Como ven, pasa? Carmela. Estes non fan rabizas, este fan artículo de lujo. No, isto é moi sinxelo. Porque as rabizas, claro, moi sinxelo, nos sabes andamos o ao que? antigo. Bueno, pero vou che dicir unha cousa. O que están facendo tampouco é moi complicado. Claro, No, pois. moi sencillo. Hai que tomar nota, que, por certo, despois todas as Claro. receitas quedan nas redes sociais @avoltas co No, prato. está moi ben, E aí moi se ben. poden... Isto Moi ademais, ben. un día que te podes facer cantidad, Non, moi e ben. escurrimos, vamos a escurrir Me ben. encanta. Aí se me Mira que interesaba, color, podes Mira facer cantidad aí. Como se activa a clorofila e que color máis bonito ten. Sí, a mí me gustan así verdiñas, eh? Claro, e agora van pa aquí. Aí. A xogo co vestido de Este é o Carmela. recheo, Eso mira, mismo, se que non faz se un día diga. queres, faz cantidad, congelas e tes pa cando queiras. Pois ves, mira que Un aperitivo, solución, ves? que podes convidar os veciños, os amigos. Pero conxelas solo a naviza ou todo... No, todo, podes congelar todo. A filloa rechea xa. Juan, ti tamén pa cociñeiro me parece a mí Sí. que faz como a mí. Pero, cuidado, pa a min daseme moi ben comer, Ai, sí, bueno, Sí, bueno, claro. unha vantaxe. O que Bueno, está cociña... Mira que recheo máis bonito Sí. e máis sencillo, eh? E agora, Verdad cando que se nos sí. foche un poquinho o polo e a naviza, pues eso, espesamos con un poquinho de fariña, un poquinho de caldo e temos o recheo listo. Che preguntei o polo que estaba cocido. Sí, un polo cocido que sobrou, un polo cocido, polo asado, lo que queirades. Nós tivemos un cocido onte, como que menos nos gusta o polo cocido, pues usámoslo para outra cousa. Claro, claro. Ben. Quita que non che gusta o polo, hai que Pois a mí botarlo me di igual. na casa que sempre dis que todo ule ben, todo... Como cheira isto, Carmela? Riquísimo. Está riquísimo. Riquísimo. Ai, Mira, O riquísimo. mellor está Gracias. máis rico de Begoña, Bueno, Ai, pode non ser. sei, Ai, se cuidado. será. Pode Es ser. máis tarde, a ver. Vamos Vente ver. comigo que vamos a ver o que está de facendo Begoña, Begoña. a ver. Que Hola, tal, vos, Begoña? que tal? Hola, Como andamos? hola. Pois mira, eu estou aquí, teño o meu recheo xa, que vou facer uns canelos de filloa, non? Entón, teño o meu recheo, Vamos a ver, canelóns ou filloas? vou facer filloas, pero depois vou nas enrollar facendo canelóns. Ah, Entón vou nas usar como se fora unha pasta. Máis moderna ainda. folle metendo, se viu que xo iba ben, e folle metendo Sí, un pouco sí. máis. Voñe metendo máis cousas. No, sí, xa sí. está. Sí. Entonces, teño aquí o recheo da filloa que leva A bechamel. a bechamel ca naviza. E agora teño aquí, vou enseñar unha moada un poquinho diferente. Teño aquí unhas patacas que coceron ca... As navizas. No, coceron con lacón. Ai, Entón con teñen o sabor do lacón. Entón vamos usar os ovos, voulle botar a fariña, así, Ata aí todo ben, non? Ovos e fariña para facelo amoado, non, Carmela? Todo ben. Moi ben, claro. así. A pataca é unha cousa que no amoado que nos vai facer é suavizar moito a filloa tamén. Pero como que lle vas botar pataco Voulle botar a amoado. pataca no amoado, sí. Todo moderno. Pataca aquí todo cocida. moderno. Pero como? Que sí, hombre, que sí verás. Xa verás que rico queda. Claro. Juan, confía en min, home. Non, eu confío moitísimo en vos, pero nunca vira que lle botaran pataco amoado. Ti E vero? agora vamos engadindo... Ti para cociñar tamén. Me parece que apartas da cociña e por eso non ves. sí. Estabas na cociña algo vi. Engadimos o leite e agora que o que vamos facer é engadirlle a pataca e sin cachiños e bona triturar, Moi ben. vale? Vale, O que vale. fago é sacarlle un poquinho de fariña e engadir pataca. Vale. Que cucada, non ves? Que cucada, boa Que palabra. cucada, unha maravilla, verdad que Vai che sí. encantar, Carmela. Hombre, Xa que verás rica vai estar. seguro que sí. Despois hai que probarlo e hai que decidir, eh? E con Hombre, lacón. encantada de vida. Así de entrada, Carmela,
a priori. Despois, como remate o partido, outra cousa. Sí. Pero a que lleves máis visos de ganar? Bueno, A Bego ou a Xulio? bueno, a min quizá de Julio me gustou mellor porque isto vexo moi moderno, non sei. Ah, Pero despois o paladar se unirá. claro, Ui, efectivamente. aí vai. Sí. Porque aquí hai que guiarnos polo paladar. Pero tamén é certo que meteulle, parece moderno, pero ao final son ingredientes que... Son ingredientes moi Naviz, tradicionais. Sí, lacón, hombre. pataca, Por na casa, ovos e Cousas fariña. faciliñas, sí. Se aquí sempre fan cousas moi fáciles, moi ben. Mira, ves que xa se empeza a transformar, xa empeza a coller un pouquiño máis de espesor. Estas comidiñas, agora que ven o frío, Isto é unha maravilla. Claro. Agora que todo o mundo ten plantado na horta, claro, navizas, se nós temos bueno, unhas revistas que viñeron de Loureda, esas que trouxen Son eu, unha maravilla, están... Truxastelas ti? Trouxenas Pero eu. Carmela, eres encantadora. Hombre, claro E que sí. maravilloso. O meu marido é o labrador, é o que semente e todo. Bueno, el sementar despois axudille a arreglalas Bueno. tamén. Sí. Pois pidemos un aplauso enorme para Carmela de Loureda de Arteixo. Moi ben, Carmela, gracias. Ponte convidar a sentarte ali en tribuna Me parece moi ben, para que gracias. vexas este partido Moita gastronómico. suerte, chicos. Gracias. Temos unha chamada. Hola, boas tardes, Asunción. Hola, Hola, Asunción, da Begondo, dixerme. sí, Ti tes navizas? eu non, pero tenes aquí o veciño. Ah, bueno, mellor se son do veciño. Que che parece o que están facendo estes dous? Perdón? Que che parece o que están facendo estes dous, Xulio e Begoña? Unha pintaza estupenda. Cuidado, Porque saben cociñar, ao final, A ti como che Claro que gustan máis as saben navizas, Asunción? A min de todas as maneiras, Pero probaras en filloas? Pois sí, en tortilla francesa, un revuelto de navizas está riquísimo. O revolto tamén. Sí. Claro. Pois hai que tomar nota tamén de facerse revoltos con esas navizas. Asunción, mil grazas por chamar. Vale, gracias. Un biquiño. Chao. Chao. Vamos Veña, allá. Begoña, a ver como van esas filloas. Faltalle un pouquiño de calor á sartén ainda. Pero bueno, malo será. Bueno, no, mira, Begoña, é luns. Aí está. Vouche poñer fácil, vouche dar un pouco máis de tempo, vale? Mentre vou falar un pouco con Galicia. Moi A ver ben. se apaño da tixola. Hoxe celebramos que, por fin, chegaron ás nosas cociñas as primeiras navizas do outono. E, como sempre, é boa cousa recordar as bases do asunto. E para iso nada mellor que a sabedoría popular. Do nabo sae a naviza e da naviza sae o grelo. Nabo, naviza e máis grelo, trinidade do galego. Case en cada horta temos unha variedade diferente, pero se xan de Tomiño, Lugo, Monfero ou Santiago, a súa calidade é excelente. Ademais, é moi interesante revisar a súa historia, porque xa hai centos de anos eran moi valorados polo seu sabor, pero tamén para a rotación dos cultivos, e así darlle descanso á terra despois dos cereais de verán. E, como sempre, agardamos que vos gusten as nosas propostas, porque estarán ás vosa disposición nas redes sociais, @avoltascoprato. Eu quedaba aquí de maravilla, aquí apoiado no carriño que deixou Xulio, pero vou ir onde el, porque aquí estaba cómodo. Que pasou agora? Aquí, música... Isto é Terbutalina, desde o ano 2010, por nós. Sí, señor, Terbutalina, grupazo, Sí. Galego, aí estamos. Sí, señor. Bueno, pues mira, xa reposou o almohado, Sí? xa temos a tixola quente, entón vamos a empezar. Vamos a dar un toquiño, Aí está. e nada máis. E agora ir facendo fillos, aquí xa temos unhas poquinhas feitas, como ves. Voulle lembrar a xente que Perdón. os dous están Vai, facendo vai. filloas de navizas, pero cada un empregou un amoado diferente. Aí, Begoña, verdad, que lle meteu un pouco de pataca aí. Claro, sí, eso vai ser un mazacote importante, sí. No, pero Mira. é algo para sorprender, está moi ben. Pero que me estás contando? idea. Eu nunca hervira, a verdad que Mira. Eso vai caer. Eso vai facer ti? No. Eu non me arriesgo. Pois intento. No, paso. Xulio. No. Un día. Isto é un fantasma por plató. Mira, eu cordeciños, vou dando así despacito. Cuidado con Begoña, Mira, e aquí está, sí. Mira, e aquí está o meu recheo, como se dixen, cunha veluté, que como ves é un poquinho máis parda que a bechamel, porque non ten leite, pero queda moi rica e moi cremosiña tamén. No, ten pintaza isto, Bueno, creo que é o momento xa de facer pregunta de concurso. Por exemplo, que lle botou, que carne lle botou Begoña na súa receita? Begoña, que lle botache? Lacón. Por favor. Lacón. Lacón. E que facemos as dúas preguntas a ver? No. Solo unha, Juan. Ahora a pregunta de que lle botou Begoña ás súas filloas? Patacas. Lacón. Igual Estaba que moi dixo concentrada. un fantasma solo por programa e un despistado solo por programa. Pídeme ser un despistado, vale? A ver, contalle Mira. a Xulio como faz ti, entón.
O que lle contou Julio? Voulle contar a Julio como vou facer o meu amoado. Claro, hombre. Contame. Mira, Contame. a bechamel Sí. tamén lle boto auga de lacón, para que me teña Entón é un ese híbrido sabor. entre bechamel e... Claro. e té. Que che E parece? ti estás facendo un cañotas, non? O que? Estás facendo un cañotas, ti papando sin Non me facer estou nada probando máis. as filloas. Claro, teño que probar. Esa Aí é está, a mira. pataca. Outra filloa que vai salindo. Mira que pinta máis boa, mira que doradinho máis ben Ten lle pintace. queda. E aparte ti sabes dar a volta aí, non? É a Claro, pataca, é a pataca. Aquí. Son anos facendo filloas. Bueno, pero ti despois dixeche que así desenrollar e... Epa! Sí, vou nos enrollar. Temos chamada... Hola, boas tardes, Ángel. Sí, buenas tardes. No, non me vale calquera Ángel. Eres Ángel de Bayona? Sí, correcto. Entón sí que eres ti. Que lle botou Begoña na súa receita? Lacón. Bien. 50 euros que levas para Bayona. Gusta Muchas cholacón? gracias. Ángel, ¿Sí? gusta cholacón? Ay, me encanta. Madre mía, navizas? morro por él. E a navizas tamén, non? As navizas tamén, as verduras todas, madre mía querida. Eso é o mellor plato de Galicia para quentar o corpo. O plato de aquí de Galicia é o de sempre. O Sí, de, señor. Quen crees que vai Hola, gañar, perro. Xulio ou Begoña? Tiña que gañar os dous, porque son dous bons cocineiros. Gracias. Gracias. Vos chedes. Ahora que Eh. levache los cartos podías te mollar, Ángel. Pero eu penso que tiro máis por o lacón tamén, Ah, Gracias. Vaya, Aí está. vaya. Sí, Moi ben. Sin despreciar o outro plato, No, hombre, no. Bueno, sin desprecialo, pero xa lle mandache aí un Sí, poquito. pero xa... Pois sí, unha aperta e vamos. parabéns, Ángel, que leva 50 euros. Moitas gracias. A ti. E boa tarde, seguide así. Gracias. Mira, Ángel, Os animades a tarde. Eu despídote, pero ti non deixes de ver a televisión. Mira como está a montar as filloas canelóns. Oh, Mira Madre que, mía. mira que sinxelo. Madre mía querida. Pintaza. Colles a filloa. E despois tomamos taquitos. Ai, madre querida. Ai, falou, Sí, aí falache, ves? Mira, ahora Gracias, botamos Ángel, toma nota, botamos ya bechamel, así o Madre mía, noso querida. recheo de dentro, cerramos un poquinho nas esquininas e así apretamos. Aí vai. Lista. Mira que canelón de filloa con lacón, esto Todo de maravilla, pero de maravilla. Claro, era vai dese chamel, digamos, bechamel reforzada. Claro. Taza. Aí vamos. Vou facer outra. Esta queima un pouco. Porque algún Estaba na xente nos vai sartén. recordar a con grelos. Claro, home. Aí vai. E agora xa, vou nos poñer así no medio. A verdade é que sois valientes, vou decir, a todos vos. Parece. Porque tedes que cociñar en directo e non van ao sinxelo, non vamos a facer filloas, recheas con bechamel, con lacón e tal. Hai que arriesgar tamén na vida. Hai que dicilo, aquí se o facemos mal, facémolo mal. Oh, Queixo, mira que ben lle queda. queixo relado, algún queixo en particular? Neste caso é de Arzúa. Sí, señor. Saúdos para cañotas. Aí está. E agora forno. Tempo e 10 temperatura. minutiños, 220 grados. 10 minutos, 220 graus. Aí vai. Xa Moi verás ben. que ben quedan. Pois logo deixame ir con Xulio. Mira, eu ponas facer diferentes, vale? Sí, Mira, eu teño aquí as filloas e aquí o meu recheo. vale. Entón, simplemente mételle un poquinho no medio. Sí. Eu fago paquetiños, vale? Doblo un pouco por aquí, outro pouco por aquí, outro pouco por aquí. Eses paquetiños, ponos botando aquí. Entón, a medida que van dourando, ves, están doraditos e crujientes. Porque isto como fritilos un pouco, non? Sí, planchalos un pouquiño e agora vamos a botar un pouquiño de queixo por riba e vámoslo tapar. A verdade é que Mira que paquetiños máis sí que bonitos. lle está pedindo queixo, Hombre, isto pide queixo e afumado, ademais, Un Aí queixo va. galego afumado. Mira, aí. Pintaza, Sí, E o sí. recheo que che sobre podelo conxelar. E se queres, podes facer unhas pouquiñas filloar máis e conxelas todo feito. Pois a seguinte vez que as fagas, conxela para todo o equipo. Pois está feito. Ves? A tapamos. Dixo, está feito e está todo grabado. Está feito, pero teño que facer para conxelar. Non dixen cando. Pero que pasa? Isto estaría xa. Eso estaría, mira, ahora tan pronto empeza a fundir, xa apagamos. Porque vai estar crujiente por baixo. Mira, vouche facer outra para que vexas, que é moi sinxelo, que non fai falta que faga eu po equipo, que podes facer ti tamén. No, Mira. xa te comprometiche. Pero mente sobemos, vou facer a pregunta, é que non me interesa decir o que me estás dicindo agora, que para que fagamos nós, eu quero que as traigas ti. Pero que sí me interesa facer a pregunta de concurso. Que carne usa Xulio nas súas filloas recheas? Polo, polo, Que carne usa Xulio nas súas filloas recheas? polo. Aí está. Fantástico. Mira, isto está. Vamos a apagar. Mira, mira que pintaza. Wow! Quen fora Carmela de Loureda, que ten que probar as dúas propostas. Podíamos sacar Estade listos, non, compañeiros?
Estamos, perfecto. Pois veña, hai que empratar e vou chamar con un forte aplauso a Carmela. Por favor, esta muller tan elegante, tan xusta e tan simpática, non chega a Loureda. Un aplauso grande para ela. Gracias. Gracias. Gracias a ti. Epa, que sonou o forno. Vente para aquí, Carmela, vente. A ver, que non se queime. Non te queimes. Dille aí a xente cando te pare pola rúa. O forno da televisión funciona, si ou non? Que sí, funciona. é de verdad, é de verdad. É de verdad. É de verdad, é de verdad. Vamos Eu creo alá. que estes canelos merecen un aplauso tamén, Madre mía, que ricura. Gracias. E iso que? Mira, son unha maneira que eu teño moita de conservalas, que son fritas. Frítelo, mira color solta. Naviza frita. Naviza frita, sí. Aí sí que lle meto modernidade, ves? Aí vai. Ahora poñemos un canelón así. Que precioso. Poñémolo así. Aí está. Recordade que Teño son... aquí un pouquiño de pimentón para recordarnos o lacón da naviza. Parece que Eu non dá estou vou traballo. para lá, Que razón ten Carmela, Guixo? Parece que non dá traballo. Recorden, eses canelóns que están vendo levan lacón por dentro, leva todo tradición. Qué Carmela, vente maravilla. por aquí, ti ponte no teu sitio. Aí está. Agora é o plato, non? Tú, agora é cando tes que probar, gozar e disfrutar de todo isto. Mira, ponte aquí neste lado mellor. Ponte aí, así. Esos dous. Sí, sí, Porque sí. senón moi o meu ben. non lle faz caso. E aí. E despois Qué non te preocupes malo. que isto pago todo. Que vale? malo, pois eu vou probar primeiro. Bueno, Ti a comer que non te queimes, que e está despois a bastante decidir. Moi bien. Temos chamada de concurso. Hola, boas tardes. Mari Carmen, Sí, estamos falando con Xinzo de Limia. sí, con cinto de línea. Que carne usa Xulio nas súas filloas recheas? Carne de polo. ¡Parabéns! 50 euros que va para Xinzo. Carmen, quen crees que vai gañar? Pois non sei, pero eu para min ganaría Begoña. Gracias, ¿por a qué miña miña ¿por qué veciña de ali veciña? ao lado. Claro, está Un bico claro. pa Xinzo. Tira pa terra. Home, claro. Un biquiño grande para Xinzo tamén, non nos sumamos a isto. Sí, home, claro. Claro que sí. Parabéns, Gracias. Vamos dicir unha cousa. Non me digas indo verdito. Xa probache os dous? Xa. Que ás veces Marina pode me meto un pouco cos probar cociñeiros. outro pouquiño, Hoxe quero vos decir que fixestes unha chulada, unha artistada. Moito Me parece unha homenaxe á tradición de Galicia, naviza con lacón, naviza con polo cocido, todo nunha filloa, e ademais, creo que dun xeito sinxelo que pode facer a xente na casa, Sí. merecen un grande aplauso estos chefs hoxe. A verdad que O non veñamos arriba tampouco. Moi ben, pois... Colle vos as mans. Carmela, de Loureda, Arteixo. Que gañaron? As filloas recheas de polo de Xulio Mato ou esas filloas canelóns recheas de lacón e con naviza fritida de Begoña Vázquez? Bueno, que tiña moi boa pinta de Julio. Pero eu agora poume con as de Begoña. Begoña, campeoa de Que can. A volta aos gracias. de Luz. Difícil. Carmela, moitísimas grazas por estar Gracias a hoxe vos por con nos aquí. invitarnos. Eres unha maravilla. Pues igual. Bueno, bico unha moi maravilla grande. sodes vos. Gracias, Parabéns aos dous, gracias. que gañou Begoña, e vos recordade que todas estas receitas quedan en @avoltascoprato e que parezcan modernidades, como di a nosa amiga Carmela, son receitas sinxelas que todos podemos facer a casa, porque se eles o fan aquí en directo, vos tedes todo o tempo do mundo na casa para gozar dos nosos produtos. Un biquiño moi grande, vémonos mañá. Chao, chao, chao.